eu volvo a animar e a aplaudir o traballo das forzas e corpos de seguridade que están facendo un traballo intenso nestes días, unha constatación máis de que os incendios se investigan. Este venres, esta mesma semana, tal e como comprometimos, teremos un Consello Extraordinario da Xunta para aprobar as axudas que se publicarán de xeito inmediato e se poderán empezar a pedir, e aí xa preveremos os sistemas para facelo todo moito máis sinxelo. Como ven, este lume foi un lume de monte con moita pendiente además, moi preto do mar, con vivendas e industrias ao final das pendentes, e hai que empezar a traballar para evitar as escorrentías, que cheguen cinzas e que poidan incluso comprometer os abastecementos de auga, que poidan atascarse as taseas, estamos agora vendo algunhas, e que iso poida provocar unha acumulación e un desbordamento. Todo ese traballo hai que facelo